Os empresarios lugueses ábreselles unha nova oportunidade de negocio baseado no uso das novas tecnoloxías, grazas ao Innovate da Deputación. O novo plan do programa europeo e pioneiro en Galicia foi presentado esta semana no Pazo de San Marcos. Vai a permitir eh, facer un asesoramento personalizado a máis de 150 PEMES, pequenas e medianas empresas, e os autónomos da provincia sobre determinadas ferramentas tecnolóxicas. Ademais do asesoramento personalizado, a institución provincial dotará de 200 ferramentas tecnolóxicas ás empresas beneficiarias, coas que poderán potenciar os seus negocios aproveitando as vantaxes que ofrecen na actualidade as novas tecnoloxías. Van ampliarse posiblemente as posibilidades profesionais e, portanto, vais a crear emprego e iso sempre é moi bon nas circunstancias atuais. O presidente da institución provincial destacou a necesidade de impulsar o tecido empresarial na provincia, en plena era digital, na que 13 millóns de persoas en España mercan por internet e tan só o 10% das pemes luguesas optan por esta vía de comercialización queremos incrementar ese mundo da participación en internet. Por iso, fai dous anos, creamos a Plataforma de Comercio Electrónico, que empezou con 20 empresas, e hoxe temos 100 empresas. Nunha segunda fase, o plan ofrecerá tres xornadas formativas, nas que se porá de relevo a gran importancia que teñen o uso das TIC no desenvolvemento dun negocio. Nelas, intervirán tres auténticos gurús no mundo empresarial e das TIC, Eduard Punset, Emilio Duró e Fernando Trías de Vés. Os empresarios interesados no programa poderán inscribirse durante este mes na web da deputación. As actuacións arrancarán en xullo e estarán rematadas en decembro.